As formas do relevo terrestre influen na meteoroloxía. Queres saber como? Explícocho en menos dun minuto. En Galicia tamén somos peculiares cando falamos do tempo. Cantas veces fuches á Mariña Lucense e estaba o ceo despexado? Ir a Ourense no verán e atopar unha brisiña? A culpa destes cambios bruscos tena a orografía. En Galicia asociamos o nordés a un panorama anticiclónico e esta situación só ten un pero. A Serra do Xistral crea unha zona de bloqueo natural que provoca que as nubes queden atrancadas na Mariña, cando para a maioría de nós é verán, na zona cantábrica está máis preto de Mordor. Na Casa da Calor de Ourense, os culpables son os vales do Sil e do Miño. Produces unha especie de pozo térmico que provoca un efecto invernadoiro. A Serra do Suído divide o litoral e o interior. E no caso das frontes procedentes do Atlántico, a chuvia descarga máis nas comarcas do Morrazo, Pontevedra, o Salnés e Vigo. Así que se estades pensando en facer unha casa e non sabedes moi ben onde, igual nos tedes que preguntaros do tempo antes.